Somos presos das presas. Deixemos que o tempo faga o seu traballo e disfrutemos das cousas boas da vida. Decláralle a guerra ás presas. En Torre de Núñez, gústanos pensar que cada vez que disfrutas do sabor artesán de cada un dos nosos xamóns e embutidos, sumaste o noso xeito de ver a vida. Faite un Torre de Núñez e deixa que o tempo faga o seu traballo. Torre de Núñez, por saber e por sabor.